Serán dous os cursos que se impartan ao longo deste cuadrimestre en Ribeira no programa do cuarto ciclo que a USC desenvolve no municipio dende o ano 2020. Nesta ocasión, a proposta formativa componse dun obradoiro de creación audiovisual, no que os participantes terán ocasión de levar á práctica os coñecementos adquiridos coa rodaxe dunha curta. O outro dos cursos consistirá nun seminario sobre os primeiros castelos de Galicia datados na Idade Media, que inclúe ademais algunha saída de campo. Este cuatrimestre queremos presentar hoxe pois que vamos a ter dous seminarios en principio, porque como falaba aquí con Esther, pois vamos a ver se somos capaces de chegar a que sexan 3. Son seminarios, neste caso, o primeiro sobre cinema, con un obradoiro de ficción audiovisual para maiores e creatividade, que se vai a levar a cabo entre o 10 e o 17 de novembro. Vai a ser impartido por Manuel Gómez Santos e Juan Salvador Outeiral. E vamos a ter tamén, pois, outro seminario sobre Idade Media, con os primeiros castelos de Galicia, a chegada do románico, que se impartirán o 15, 18 e 19 de decembro e serán impartidos por Victoriano Nodar Fernández. Ademais desta proposta inicial, Concello e USC traballan na ampliación da oferta formativa para este cuadrimestre, cun novo seminario en materia obradoiro sobre inteligencia artificial. Esta formación vai dirixida a maiores de 50 anos que xa poden solicitar praza de xeito telefónico ou a través da Secretaría Virtual da USC. Temos a matrícula aberta para dous seminarios. Eu convido a todas as persoas, independentemente que estén matriculadas no cuarto ciclo, a que se acerquen porque ábrenos perspectivas e a veces pois o que é descoñecido resulta ser moi cercano e resulta ser de interese, non? Desde esa perspectiva, animar a todos a que sigan sendo axentes activos da sociedade civil e, polo tanto, que esta formación continua que temos a posibilidade de desenvolver en Ribeira a través da sede e a través do convenio, pois que chegue a canta máis poboación, pois moito mellor. As clases impartiránse no Centro Cultural Lustres Rivas en horario de 10 a 12 da mañá.